Antes de escoitar a Lucía e a Carlos, temos que saber que dúo nos toca para a vindeira semana. A ver a que dous concursantes lle espera cantar xuntos. Así que, César Romero, temos que activar o noso duómetro. Hola! A ver, César, si nos... Mira que dúo nos tocou esta noite, Sí. Que pasaron a final. Pasaron a final. A quen É lle que- tocará a vindeira semana? Xa che adianto que é todo o contrario. Ai, sí, como todo o contrario. contrario. Claro, todo o contrario, outro estilo diferente. Ah, e ti por que sabes eso? Hombre, No, a ver, hai que darlle o botón primeiro, sí, ¿no? pero a canción se sei cal é. Ai, sí. Sí, el que lle toque, pues se les verán como fan. A ver, pois a ver, eu quero sobre a quen lle toca. Rapaces, señoras, señores, querido público, e na casa tamén. Comezamos co noso cántico favorito deste momento do duómetro, que xire duómetro! Sigue a ruleta xirando e os corazóns palpitando. Sigue a ruleta xirando. E tocoulle. Porque O tren que me leva... Vai che levando. eso que vai con segundas ou algo. Digo que o tren vai nos levando ahora a facer un dúo a este home. Sí, pero eu creo que é un agasallo moi grande para David, porque pode ter un apoio dunha compañeira, podes apoiar Sí. nela, entre os dous pois poderán repartir, non? Sabela, que pasa? No, nada, orgullosísima de compartir un dúo con él. Está intrigada pola canción. David, Está intrigada pola canción, e que vos tamén... David, todo ben? Sí. Eres impasible, Que che parece o dúo con Sabela? Maravilloso. Así? Perfecto. É un home de poucas palabras, verdad? Sí, pero que didio, O sea, él... César, dime que canción lle toca, porque igual se poñen máis contentos ou non. Ou non. Quiero decirte que lo siento y Que te echo de menos. No, Mira que cara puxo Sabela. te Gustavo. quiero todavía. Sí. E se pode facela moi ben co tono de voz de Os David, dous, os dous. Isabela pode ser un parellón impresionante, Coincidimos moi ben, así que eu creo que o mellor consello que vos podemos dar é que a disfrutedes. Que aproveitedes. E que a traballedes, por favor. Gracias. Tedes que quedar, Tedes que quedar, Bueno, aí xa non sei, que fagan o que queiran. Non, hai que quedar, os dous hai que Química, traballar. que Hai que traballar. traballen o que é a letra e a química, perfecto. Eso, e David a estudar a letra moi ben, e xa está. Bueno, Temazo, estou temazo. desexando que chegue a Temazo, semana que ven. temazo. Sí. Así que nada. Gracias. Temazo, Sí, gracias. Diego. Algo que aportar, sí? Unha aportación pequena, digo eu, que estudien esa canción e non a de pan e queixo. Por si acaso, digo. Te acordaste o que decía o fontaneiro que viña a miña casa? Decide Barbazán que se cale un pouco, por favor. A ver, estás metendo o pan e queixo co fontanero, mira, chao, César. Chao, rapaces, gracias. Barbazán, para un pouco, para.